La candidatura de En Marea por Ourense presentou o seu programa de goberno junto ás 15 medidas urgentes a poner en marcha en los primeiros meses se si llegan al gobierno de la Xunta. Este programa é es o noso depósito de esperanzas e de propostas polo ben común. É un programa eficaz, eficaz para as institucións e para a vida das galegas e galegos. É un programa de defensa da democracia porque sen democracia económica, sen democracia social, sen democracia cultural, non hai democracia real. E non hai democracia sen transparencia, participación e igualdade. Entre esas 15 medidas de urgencia figuran acciones en todos los ámbitos de la sociedad gallega, desde la comisión de investigación de las cajas hasta la derogación del decreto do galego. También serán medidas urgentes la paralización de la LOMCE o la declaración de zona catastrófica de los montes afectados por los incendios.